É o Príncipe do Mar, pero un ano máis non decepcionou na súa posta de largo. Veciños e visitantes caeron nas redes da Feira do Bonito, que volveu ser un éxito de público. Unha cita na que o Concello de Burela e a Sociedade Recreativa Ledicia levan colaborando 34 anos. A Feira do Bonito ven, desde logo, a demostrar o cariño e o aprecio que lle temos a este túnido, dado que aportou moitísima economía, moita cuestión social aquí ao noso Concello. Por tanto, vamos a tratar de disfrutar desta nova edición e desde logo acompañada por múltiples facetas que hoxe se poden disfrutar aquí. A Deputación de Lugo volveu a apoiar esta cita gastronómica na que se repartiron máis de 5.000 racións. Os asistentes puideron probar o bonito nas distintas preparacións: a grella, en empanada e cocido. O bonito, pois, na economía de Burela significa un 30% da economía municipal e que todo o que move ao lado, a creación de postos de traballo con todo eso que significa, pois, que a xente poida ir ao mar. Colaboramos ademais da feira, pois, con Prodoar e co certamen de murales. Pero este ano o Príncipe foi xeneroso e compartiu o seu trono co pregoeiro, o exxogador de baloncesto Fernando Romai, que convenceu o público que se achegou ao Porto Mariñán recordando o traballo dos mariñeiros e a súa loita por unha pesca sustentable. A culpa é deste. A ver, collo, este é o culpable, xa, pira, que é un momento. Este foi o que me dixo, tes que vir á Feira do Bonito, non podes perdela, eu lle dixe xa, pero comeza as vacacións, estou tal, da igual, vete, e aquí estou. Por qué? Porque non lle podo decir que non a nada. Igual que el, ata Burela achegáronse miles de visitantes que non quixeron perder a oportunidade de probar o produto estrela da vila. Somos de Madrid y estamos aquí disfrutando del bonito de Burela, que es el mejor del mundo, ¿no? Es la primera vez que venimos a la fiesta, está muy bien organizada, nos gustó mucho. Hay bastante gente y está rico. De momento empieza con la empanada y está rica. Por lo bonito que é moi bo, bueno, por todo en xeral. Pero cal é o truco para preparar o mellor bonito? Ten unha elaboración bastante amplia. Antes de asalo hai outro procedimiento, hai que cortalo, hai que adobalo e despois asalo. Para asalo non consiste en que este moi pasado, sino tiene que estar en su punto. E o pregoeiro dá boa conta dese punto. Está la cosa, pero... Unha feira que, sen dúbida, ten o seu futuro máis que asegurado.